Eu vou plantexar cousas que máis ben son, por unha banda, interrogantes ou hipóteses, e por outra banda, pois, unha rememoración, un salto atrás no tempo. Concretamente, confío que me dé tempo, se non parasme e xa no coloquio sairá. No curso político de 93-94, recén aprobado o tratado chamado de Maastricht, esa cidade flamenca holandesa que sei que pasou a historia porque foi a única que resistiu sistemáticamente e nunca se rendeu aos asaltos del Duque de Alba e aos seus tercios. Celebrouse en Lisboa, en Belém, concretamente no espacio de Belém, no barrio de Belém, un foro sobre Europa conxuntamente pola UDP portuguesa, Unión Democrática Portuguesa, que é o precedente e a matriz da que logo sairía o bloco de esquerdas actual, lástima que non esteña a Joana Mortágua, e o Bloque Nacionalista Galego de entón. E cando un relee os documentos daquela, fica estupefacto, porque por unha banda a diagnose é absolutamente certeira, por outra banda é profética. A prognose é profética. Pero antes quixera decir que, evidentemente, o problema da Unión Europea é un problema xenético, non? Quero decir que foi enxendrada a Unión Europea e parida con un gen perverso. Dende o momento é que non se construiu unha Unión Europea, nin tan siquiera unha unión económica, únicamente unha unión monetaria. E, por lo tanto, aí comenzan os problemas do que hoxe chamamos Eurozona, a crise da Eurozona, e a hexemonía absoluta do capital diñeiro, do capital en forma de diñeiro, o capital bancario, o capital... porque me como o devoro, incluso. Pois non teño moita fame agora, bueno. O que hoxe estamos a padecer ben en gran medida aí. Despois diría algunhas outras cousas. Entón, sair do euro. Bueno, a min sempre nos últimos tempos sempre me alarmou un pouco unha cousa, e é que Xauble precisamente quería botar a Grecia do euro fora. A ver se vamos coincidir con Xauble dende as antípodas. Evidentemente non se trata diso, non? Sair do euro é... Para nós sair do euro é algo análogo, produce a vertixe, está producindo a vertixe análoga a despois do crack do 29 sair do patrón ouro. Evidentemente, é exactamente. O euro para nós é un corsé de aceiro, análogo ao que era pois o patrón ouro para as economías dos anos 20 xa e do 29, non? En diante. O que pasa é que nós temos unha doble problemática en dúas dimensións. Por unha banda é sair do euro e por outra banda é remudar a nivel mundial o sistema monetario internacional. Porque o euro non tería ni siquiera, aínda que con ser un enxendro como é o seu deseño, a súa construcción do político institucional da zona euro, non tería tido as mesmas consecuencias se non se tivese producido dentro do proceso de crise desencadeada, de crise sistémica desencadeada desde o comezo dos anos 70 e da contrarreforma absolutamente drástica e unilateralmente feita polos Estados Unidos do modelo de sistema monetario internacional de Bretton Woods, despois da Segunda Guerra Mundial, a que instituíra o modelo de patrón ouro, e, por lo tanto, o dólar era a divisa patrón monetario do sistema monetario internacional, pero coa condición da súa convertibilidade en ouro para os saldos, regulación dos saldos dos pagos internacionais coas reservas de Fort Knox, e, por lo tanto, no momento en que os eurodólares, os petrodólares, etc., cando se produce todo ese fenómeno, unilateralmente dice acabouse, entón convírtese en patrón divisa simplemente, e desde ese momento o que faga o Departamento do Tesouro norteamericano
coa fábrica de moeda e co dólar, pois convirte a todos os estados, xa non digo os países, os estados e os gobernos, e os órganos de poder financiero institucional de cada un dos estados en países sometidos como no sistema feudal, cando o rei tiña un dereito por acuñación de moeda sobre todos os feudos, os señores feudais. Eso está dito por uno dos grandes analistas marxistas do que el denominou concretamente o sistema dólar Wall Street, a partir do proceso de financiarización dos anos 80. E o que pasa é que un se pregunta sair do euro ou remudar ou reformular o deseño da eurozona dende o Banco Central Europeo, de maneira que sexa un banco central que esteña sometido naturalmente ao control político, as decisións políticas dos órganos democráticos dos Estados membros. Bueno, o problema é que xa non hai órganos democráticos ni na Unión Europea ni nos Estados membros, pero en todo caso. Ou restablecer a función dos bancos centrais dos Estados, non? Bueno, evidentemente, a gran diferencia para a Gran Bretaña respecto de calquera dos países da eurozona é que o Banco de Inglaterra é unha alabanca que pode utilizar o goberno británico, como utiliza o norteamericano a Reserva Federal, e iso que non temos nós, non? Bueno, eu tamén, eso de que exista un Eurogrupo que ni siquiera ten regulamento e fai o que lle dá gana, por lo tanto que estamos nunha como os gángsters de Chicago, non? É dicir, estamos vivindo os tempos que víamos nas películas do cine negro americano e despois os da mafia, non? E como funciona a Unión Europea. Entón, o problema a que nos leva? Que o problema está en como recuperamos os cidadáns o control democrático das institucións, ou como sometemos a control democrático a institucións que dende o seu nacemento non estuveron, que son todas as institucións da Unión Europea, de arriba a baixo, ningunha delas. Por outra banda, a segunda cuestión que eu quería poñer sobre a mesa é a crise na que estamos e as políticas a facer frente á crise. Hoxe saliu, por exemplo, o programa de Salónica, non? Decíades vos, non? Realmente é un programa socialdemócrata, de verdad, da socialdemocracia, por lo menos de verdad que damos dos tempos da socialdemocracia de posguerra mundial, non? Dos Bruno Kreisky ou dos Olof Palme e compañía, non da socialliberalismo. Ben, eso é un instrumento de combate no cotidiano e frente, pero que ese é un horizonte que son as políticas anticíclicas. De maneira que se trataría de estamos nunha grande depresión, non estamos nunha crise, xa está ben de falar de crise, a crise xa foi, e reventou a crise financiera, e a crise sistémica continúa, pero o que estamos a padecer e o que o presidente percibe, o que dá lugar a exacerbación do paro, etcétera, etcétera, é unha grande depresión e, por lo tanto, as políticas ten que ser anticíclicas e estáse a facer políticas procíclicas. Ese é un horizonte, pero que, por outra banda, estamos nunha crise sistémica e estamos nun período de transición entre ciclos históricos e ciclos sistémicos. Para empezar, é un período de transición entre ciclos de hexemonía no sistema. Estamos na fase final do ciclo hexemónico xestado no primeiro tercio do século XX e consumado a partir da Segunda Guerra Mundial co ciclo hexemonía norteamericana. E estamos na fase de decadencia. E, ademais, nesa fase de decadencia pasa como na fase de decadencia do ciclo do sistema mundo hexemonizado por Gran Bretaña, que eu comentaba esta mañá, me pareceme, de que precisamente nesa fase de decadencia a potencia hexemónica onde conserva a hexemonía de verdad é na forma do capital diñeiro, non do capital industrial, non do capital comercial, capital diñeiro. E a City de Londres nunca foi, decía Wallerstein, nunca foi tan centro do sistema monetario mundial e dos fluxos mundiais, non foi tan City, como na Belle Époque, cando xa Gran Bretaña non era o obradoiro industrial do mundo capitalista, etc. Ben, pero nesa fase de crise de hexemonía estamos nunha etapa que se pode caracterizar de caos sistémico. Eu nesto estou moi de acordo con Giovanni Arrighi. Moi de acordo con Giovanni Arrighi e con Wallerstein. Non é a única, non é unha explicación que o explique todo, pero a mí pareceme que é fundamental porque se non temos en conta eso, entón non se entenden
as coordenadas nas que se dá o proceso de degradación do propio construcción da Unión Europea e da propia Unión Monetaria, nin tampouco poderemos entender cales son as vías de saída. É dicir, non podemos ter unha visión introvertida europea, aínda que sexa unha visión dende a periferia europea e non do centro europea, do problema da crise europea. Porque as claves primordiais non están dentro de Europa. Europa está se convertindo en periferia. De algún xeito. O proceso é que Europa está basculando e deixou de ser centro. Está deixando de ser centro na medida. Hai economías que son do centro do sistema, sí. Pero Europa, seu conxunto, como me dices do sistema con todos os países do leste, ou con o que significa a situación dos países mediterráneos. E logo, por outra banda, está en crise o modelo superestructural do aparello do Estado, e isto non ocorre só aquí. Nunca, decían, aínda hai pouco analistas, por exemplo, en Monde Diplomatique, nunca hubo tantas democracias, así chamados, reximes políticos chamados democráticos no planeta, e nunca hubo tanta ausencia de democracia. De acordo? Bueno, en todo o que está en crisis é o modelo, a correspondencia entre a superestructura xurídico-política e a estrutura, a nivel do sistema mundo. E entón temos que ser conscientes de que estamos nunha fase de transición en que a única saída está superando ese modelo. Pero ese modelo de superestructura só pode superar se ao mesmo tempo se dá unha transición do modelo do sistema. E é onde entra en xo unha cosa fundamental que saliu esta mañán, xa para empezar, que é de que xa non se pode entender o sistema económico, as formacións sociais, as formacións económicas, como conxunto pechados en sí mesmos, senón que hai que velas como pezas que forman parte da biosfera dos ecosistemas. E, por lo tanto, eso cambia, muda absolutamente. E se non se ten en conta eso, non podremos abordar algo que resolva o choque brutal da lógica da racionalidade do sistema capitalista, da lógica profunda da asignación de recursos do sistema capitalista, do choque frontal coa supervivencia dos ecosistemas do planeta e cos propios recursos, por lo tanto, coa biosfera. Entón, ese cambio de modelo significa cambiar moitas cousas. A esquerda, cando falaba de que os procesos revolucionarios de cambio tiña que afectar fundamentalmente centrarse na relación entre as forzas productivas, as relacións de produción, a forma das relacións de produción, por tanto, a propiedade dos medios de produción. Xa non vale. É unha das partes. Porque hai que cambiar os hábitos de consumo. E, por lo tanto, hai que cambiar a cultura da cidadanía que é utilizada como coello de indias para que ese sistema se pode reproducir e todos estamos enganchados niso. Entón, esa é a outra perspectiva a que hai que prestar atención. E, por lo tanto, por eso vos decía, non vou, o que estou facendo é suscitar preguntas, interrogantes e hipótesis, e complicando o problema. Pero precisamente os problemas complicados son os únicos que se resolven, porque os problemas simples non existen. E agora quería facer un recordatorio de até que punto o que estamos a vivir. Canto me queda? É moito tempo. Sendo generosa de minutos. Por riba de generosa. O que decía, só vos vou facer uns cuantos enunciados. Isto, sabedes por que o fago? Porque pone de manifesto ata que punto o control ideolóxico da sociedade por os poderes antidemocráticos, disfrazados de outra cousa, ven de tan atrás que cousas tan lúcidas, tan incluso, pois xa digo, premonitorias como as que se poden atopar aquí, como non trascenderon máis? É dicir, a pantalla mediática, o control da información, a conversión dos medios de comunicación é simplemente unha peza do aparato do poder extrapolítico, o que está por fora da política, do poder económico fora de control político, do poder chamado mediático, etc., etc., porque senón non se explicaría. É dicir, cando sempre se nos decía, cando nos explicaba matemáticas, que un problema plantexado é un problema resolto. Só hai que continuar hasta que se resolve. Pero se está ben plantexado, resolvese sempre. Un problema ben plantexado, nestes casos, non foi un problema resolto, senón un problema que acabou en desastre. En canto á política económica do Tratado da Unión, o Tratado de Maastricht,
aquí denunciábase o seguinte, que era unha política de servidume absoluta a estrategia do grande capital transnacional. En rigor, trátase dunha estrategia de política económica diseñada polos centros de poder do grande capital financiero definidas exteriormente polas grandes corporacións transnacionais nos diversos ramos para ser vehiculizada e aplicada a través da normativa elaborada e acción de goberno exercida polos órganos de poder executivo da Unión con sede en Bruselas, o Consello e a Comisión Europeas. Bueno, os acordos de Maastricht son a consecuencia do precedente proceso de transnacionalización do capital no recinto do mercado común europeo e da conseguinte concentración de poder e centralización das decisións nos circuitos financeiros e nos sectores chave dos aparellos productivos do conxunto da Comunidade Económica Europea. Bueno, sigo. O segundo aspecto, unha política letal para a posibilidades de desenvolvemento endóxeno e autocentrado dos diversos povos europeos e para unha división internacional do traballo baseada nas súas diversas vantaxes comparativas. Bueno, podo despois no coloquio, se queredes, ampliarvos un pouco. Pero está claro que si isto se estaba dicindo en 1993, a evolución concretamente da economía galega, hoxe Galiza, despois dun tercio e pico de autonomía política, está nunha situación estrutural e conxunturalmente moito máis grave que hai 30 tantos anos. Está moito máis destruída, está moito máis desindustrializada. O único fenómeno de modernización industrial da economía galega foi o chamado complexo marindustrial, que nace a finais do século XIX, a combinación entre a industria conserveira por unha banda, a flota pesqueiras que empezan a ser de altura a gran altura, a remodelación dos barcos de pesca con cascos de aceiro para poder ir ali, e aos asteleiros, polo tanto, eso. Foi o único proceso de industrialización en Galicia. Liquidarnos sistemáticamente. Liquidouse na pesca, liquidouse na conserva, liquidouse nas industrias auxiliares, liquidouse na construcción naval, etc. Por lo tanto, foi dinamitar o único pulmón de desenvolvemento homologável co que se chama Europa industrial dun país como Galicia. Bueno, pois, polo tanto, por qué? Porque era unha política letal para o desenvolvemento endóxeno dos diversos povos europeos. Por outra parte, terceiro aspecto, unha política monetarista contumaz ao servizo do capital financeiro dirixida á creación dun sistema europeo de bancos centrais, Banco Central Europeo, reservado aos máis fortes, centrada en impor uniformidades formais e nominais desentendida das diverxencias socioeconómicas reais que vai enxendrar ou agravar. Bueno, pois está aí. Bueno. Unha política antisocial ferozmente agresiva contra as clases traballadoras e, por extensión, contra un conxunto das clases populares maiormente nas sociedades periféricas da Unión Europea, como é Galiza. E non vos quero facer perder tempo con lectura de anacos que o explicitan un pouco mellor. Pero que logo, no plano político, o que se decía era, en correlación coas seivas, no plano económico, no plano político hai unha política pseudo-europeísta e realmente anti-europea. Unificación institucional versus integración e artellamento político. Entón, faise unha unificación institucional antidemocrática. Eu lembro nos debates daquela época, incluso participando en personas, cadros políticos de partidos moi de esquerda, que falaban do déficit democrático. E a min non sabía se botarme a chorar ou entrarme a risa. Porque, claro, eu decía, non é déficit democrático, é que é unha construcción antidemocrática do edificio da Unión Europea. Está posta patas arriba. E, por lo tanto, hai un parlamento que non é parlamento, que non legisla, que non inviste ao poder executivo. Eso que parlamento é? Para empezar por aí. Por lo tanto, o que se aficia era unha unificación institucional para que? Para consolidar un mercado único onde, ademais, a Unión Monetaria dé lugar a que aos povos se lles venda un coche que no que o acelerador o manexa alguén que está ali e ti non podes tocar e ti só podes tocar o freo ca política fiscal, co cual xa sabes, ou freas ou te esmendrellas. Bueno, pois esmendrámonos todos. Sí. É que como me apuran polo tempo, pois entón acelero. Perdonade, vou máis a modo para que poidades traducir, se non hai xeito. Unha política renartemente antinacionalista, que sempre, ademais, enxendrou e cultivou a confusión entre nacionalismo e chauvinismo. Cando se decía la Thatcher nacionalista, Thatcher era nazi, era a nazi, e, por lo tanto, era nazi no sentido nacional socialista. E era chauvinismo, o nacionalismo de Estado é chauvinismo. Dixo Lenin, susto, nunca foi un leninista na política, pero sí que no pensamento tiña máis razón que un santo. Bueno, el non creía nos santos.
pero unha política relativamente antinacionalista, é dicir, contra os nacionalismos emancipadores, que practica a ignorancia expresa e intencionada dos feitos nacionais e das identidades dos povos europeos e manipula a súa conveniencia os nacionalismos daquén e da lengua os lindes da Unión Europea. Por exemplo, claro, utilizou os nacionalismos para reventar a Confederación Yugoslava na primeira aplicación práctica por iniciativa da Alemania reunificada e do Vaticano, del Wojtyla, Segunda Guerra dos Balcáns, para a política do Lebensraum, espacio vital. Verdad? Bueno, perfecto. Por lo tanto, sin Wehrmacht, pero Cuarto Reich. Unha política profundamente antidemocrática. Bueno, xa non vou insistir porque está claro nos edificios. Unha política policial represiva cara dentro e xenófoba e racista cara fora. A Europol, os acordos de Schengen e Dublín, o SIS, os inmigrados e a condición cidadás, a represión dos movimentos e organizacións emancipadores, etc., etc. E unha política exterior militarista e xendarme do imperialismo. Aí me confundía cando decía que era o Cuarto Reich sin Wehrmacht, esquecíame de que tiñan a OTAN, que xa non dependían do poder político alemán. Bueno, esta é a realidade, e vou acabar co seguinte. Entón, cales son as alternativas da esquerda? Pois as alternativas da esquerda teñen que ser aquelas que teñen en conta estas diversas dimensións do problema. A alternativa da esquerda non pode consistir simplemente en centrarse na cuestión monetaria. Non pode centrarse en decir a saída do euro. Pode decirse, é unha condición, como decía o compañeiro de Linke, necesaria, pero non suficiente. Ben, unha condición necesaria, de acordo. Pero, a continuación, a cuestión está en que o que hai que reformular é unha cousa tan elemental como que na Unión Europea ou estamos totalmente fora non só da eurozona, ou senón ten que haber unha política económica. Hai menos órganos de decisión de política económica e social na Unión Europea dos que había na Comunidade Económica Europea. Onde está a política agraria común? Onde está a política laboral e social? Etcétera. Por lo tanto, o que temos é que decir é que non vamos estar con eso. Hai que reformular eso. E como o facemos? Mediante a creación dunha nova arquitectura de relación dos povos que digamos que non queremos estar na Unión Europea. Estamos en condicións a esquerda de facer eso? Cal foi a potencia das esquerdas europeas de solidaridade efectiva con Grecia? Nula. Manifestacións en Santiago de Compostela, habíamos as manifestacións que éramos os que éramos. E con eso non se resolve. Hai unha estrategia realmente das esquerdas europeas, alén dunha presencia, por exemplo, no Parlamento Europeo dun grupo. Hai unha estrategia das esquerdas europeas. Hai unha estrategia das esquerdas rupturistas a nivel de Estado español ante o reto do próximo 20 de decembro. Non a houbo. E se é así, entonces, pode resultar puramente unha fuxida cara adiante decir que o problema está na eurozona. Non. Non. O problema está en que os poderes fácticos da nova forma de fascismo, do neototalitarismo quasi plenamente existente, que impera na Unión Europea, foi capaz de desartellar absolutamente a vida política da cidadanía do común expresada en clave de esquerda social. Esa é o gran problema. Destruíuse todo eso. E iso que temos que construir. E se non somos capaces de construir eso, evidentemente, poderemos incluso lograr que se hai un cambio de correlación de forzas de goberno e chega a esquerda rupturista ás cortes do Estado español e o goberno pois diga, pois saímos do euro. Sí, pero e logo, que? Non o digo no plan do problema financiero monetario. Non o digo nese plan. Digo no plan de que construcción política de futuro se fai a partir desa situación. Eu non o sei. E se non o sei, será porque onde eu me movo
nos espacios onde eu me movo, eso non se ten nada claro. E coido que unha das cousas é que máis poder lle dan de disuasión aos poderes isto. A min decíame un compañeiro, remato de verdade, un compañeiro da dirección, compañeiro nese sentido, non da organización, de Podemos, non? Da dirección estatal, despois do de Grecia. Decíame, é que isto ten consecuencias devastadoras para nós, para as opcións rupturistas. E dixenlle, ten consecuencias devastadoras, se non poñeuse en valor que o máis importante que ocurriu en toda esta peripecia grega non foi que ao goberno grego lle impuxesen e tragase o memorando, senón que en condicións de asedio mediático, financiero, de subsistencia, os cidadáns gregos votaron non o 60%. E iso non se está a utilizar. Fálase da derrota de Siriza, derrota do goberno, e o que non se está a decir constantemente ao povo non o esmagaron, derrotaron a os representantes políticos. Por certo, que o único que dixo non, ese foi, era o único que non era político de profesión e que pasaba por ser o máis posibilista, que era Yanis Varoufakis. Algo deberíamos aprender deso. Si precisamente se diese un proceso de articulación del espacio europeo que consiguiese ir configurando unha división internacional del trabajo en la que cada espacio, subespacio, local, regional en sentido económico, non en sentido político, de cada pueblo, pudiese aprovechar al máximo sus ventajas comparativas, evidentemente a aportación de Galicia ia ser fundamental. O problema é que todo aquilo que Galicia tiña vantaxes comparativas foi cortado, cercenado, bombardeado, destruído, de acordo? Ben, do punto de vista da enerxía, do punto de vista dos recursos agrarios, do punto de vista dos recursos marítimos, do punto de vista do que antes falei do complexo marindustrial, etc. Entón, non quero referirme a eso, non? Pero si outra cousa, en cambio, precisamente é que Galicia é o país que dende os anos 70 máis leva sido un país onde a cidadanía se botou a loita e onde, por lo tanto, houbo máis combate cívico social frente ao sistema de toda a península. Bueno, o sea, todo o contrario do cliché que sempre circulou aquelo de que Galicia é un país habitado por vacas e por campesinos máis mansos que as vacas. Bueno, eu quero decir por unha razón, por exemplo, é que, por exemplo, a forza do fenómeno emancipatorio nacional de Galicia, como sempre se nos meteu o cliché, ou se meteu a xente todo o cliché, de que a política se ve a través do que é o reflexo da política nas institucións políticas, si hai partidos nacionalistas fortes, non sei que, entón, claro, pois Galicia non, pero en cambio, no movimento obreiro, Sindicato Obreiro Galego, xermen do que foi a ING, despois NTG e finalmente hoxe a CIGA, Sindicato Nacionalista de Clase e Obreiro, sempre na punta de lanza, arranca de comezo dos anos 70 e nos anos 80 era o sindicato máis representativo nas empresas máis grandes, de máis de 500 traballadores. Bueno, as comisións labregas, agora Sindicato Obrero Galego, a loita do campesiñado nos anos 70, onde ela foi unha líder durante un período bastante longo, a loita contra a cuota empresarial agraria, aquilo de que os labregos non teñen, los campesinos non tienen sentido empresarial, pero non considerados como empresarios, porque non tiñan que pagar cuota empresarial. A loita contra as cuotas de leite, etcétera, etcétera, foi constante. As loitas contra obreiras contra a reconversión naval veñen de moi atrás, Non esquezamos que nos primeiros meses de 1972 Ferrol e Vigo levántase en armas todo o proletariado e hai as folgas e os combates máis fortes que se recordan no tardo franquismo. Así de claro. O cos mortos da Ponte das Pías, etc. Bueno, pois as loitas contra a reconversión naval nos anos 80 e aínda duran. O sea, eso está aí.
a capacidade de loita cívica, por exemplo, no asociacionismo veciñal. En Galicia é un país en que no tardo franquismo, dende os 60 a final do franquismo, técese toda unha rede de asociacionismo cívico, social, cultural, de clases, etc., etc., que foi o que permitiu que nos anos 80 o nacionalismo representado polo Bloque, que estaba baixo mínimos institucionalmente, que pegase o salto rapidísimo que pegou, porque abaixo estaba todo eso. E é o que explica a implosión de Nunca Máis. Nunca máis non sería posible se non existise todo antes. Que houvese o acerto político de un momento, unha reacción que dice lancemos eso, fagamos unha autoconvocatoria e que silvane todo e que se artelle na loita polo do Prestige, eso é o complemento. Pero o que existía viña de moi atrás, 20 anos. En Galicia, na segunda mitad dos 80, houve 3 folgas xerais e nacionais. En 6 anos. 3. E nunha delas eu vivín, estaba en Sargadelos, e para voltar a Compostela, e un amigo meu arquitecto que estaba en Vigo, a Vigo, non había unha gasolineira aberta, e incluso necesitábamos unha farmacia, non había unha farmacia aberta en la Galicia profunda del Lugo de la Terra Chá. Bueno, por lo tanto, todo isto é a realidade. Eu coido que eso é a aportación máis importante que pode facer en Galicia a todo este proceso. Estamos falando nestas claves. E por eso, para mí, non me sorprende nada que a emerxencia do salto dos cidadáns de facérense eles cargo de afrontar os problemas que os seus representantes non facían, a emerxencia nos momentos sociais e todo isto, o 15, todo o que queirades, non? Pero logo o salto de decir, e por que non imos ser nós tamén os protagonistas no combate político e electoral, en vez de ter que escoller si me gusta menos este que aquel outro e a quen rayo vou votar, decir, votémonos a nosos membros, sexamos electores e elexibles, bueno, onde tivo máis dimensión, sobre todo en proporción a dimensión demográfica, etcétera, deste país, foi en Galicia. Eu creo que esa é a aportación máis importante. E por algo, bueno, non debía fazer estas cousas. Non debía fazer estas cousas menos estes días, non? Pero non esquezades de que hai unha alternativa aquí que se chama En Marea, verdad? Onde están as 3 mareas das grandes cidades que gobernan os concellos, onde está o encontro Marea Galega, marea.gal, a plataforma cívica, e onde están tres forzas políticas que estuvemos xa nas mareas municipais. A Nova, que é a única nacionalista, Esquerda Unida e Podemos. Bueno, pois estuvose nos dicindo dende outros, disparando constantemente de outros puntos de que Podemos exixía que a alternativa fose Podemos, se chamase Podemos, Podemos guión Podemos, que íbamos ser un apéndice de Podemos. En Marea non aparece o término Podemos, non. En Cataluña sí. Que raro, porque Cataluña é moito máis potente. Bueno, por lo tanto, isto é un país de sorpresas, e a sorpresa é sempre un elemento moi excitante, diríamos en traducción literal del inglés, exciting, é moi importante, por lo tanto, na política, se non é terriblemente aburrida, e se non hai sorpresa na política, entón, francamente, non vale a pena. Eu non teño unha bola de cristal para saber o que quere a maioría do povo ou non quere a maioría do povo. Só teño uns elementos de xuicio que son a práctica dos sectores activos da ciudadanía, tanto na democracia participativa, a súa capacidade de autorganización, de rebelión, e logo na emisión do seu voto. Nas municipais o que saliu foi, por lo menos en Galicia, as mareas, é o único país do Estado español onde non houbo, pois, unha Barcelona en común, unha Madrid ahora non sei que, ou unha Zaragoza, senón que foron as mareas, 70 candidaturas, e as grandes mareas, non? E, por certo, cunha cultura republicana. É unha das cousas que non se din desde os analistas de esquerda, e a mí sóbrame. Cando se fala de si monarquía, república, si a xente eso entende, ou se o rei vale ou non vale, se hai que hacer referéndum ou non hai que facer referéndum, o que hai que facer é botalo fora, pero bueno,
Pois isto, claro, se un colle o esquema axiolóxico de valores que definen o que é unha cultura republicana e observa o fenómeno das mareas en Galicia a través dese prisma, resulta que son movimentos republicanos, aínda que non o digan explícitamente. Bueno, entonces, polo tanto, o que si en cambio creo que si non hai ruptura despois do 20D, a responsabilidade é dos cadros e aparatos das forzas políticas autodominadas da esquerda republista que non fixeron os deberes. De acordo? Entón eu non me atrevo a falar máis sobre ese asunto porque eu teño que incluirme, non me boto de fora, eu son un dos cadros políticos de unha das organizacións que estivo nese sarao. E ainda que creo que nos sí que estivemos tirando por aí. E sobre todo o que non se lle pode decir á xente que non vai haber algo. Primeiro porque eso é desalentar. Eu sigo dicindo que hai que ir á creba democrática, que hai que dar o finitico ao réxime borbónico, aínda que considere inverosímil que se logre agora. Por qué? Porque se ti non estimulas a cidadanía, se non encarreiras toda a enerxía de protesta, de cabreo, de rebeldía, cara a algo que sexa precisamente o horizonte que pode percibir como un horizonte que se abre unha porta cara a un novo ciclo político, entón realmente o que estáse dándolle ao inimigo todo o campo aberto para que diga o contrario e comece a xente que non hai nada que facer. Iso en primeiro lugar. E en segundo lugar, porque calquer dirixente político que sexa merecente de tal nome, se é de esquerda, claro, o que ten que saber é que non se pode decir que non vai ocurrir tal cousa, porque os procesos de cambios bruscos nos procesos históricos, sociohistóricos, nunca foron pronosticados. A ver, cando se produce a primeira revolución antizarista na Rusia zarista no 17, a que empoleira no poder os mencheviques, quen pronosticaba que 4 meses despois iba a haber a revolución bolchevique. E cando estaban na Duma, é unha anécdota non moi coñecida, cando estaban na Duma discutindo tacatal, que facemos, non sei que, de repente entran 3 ou 4 que dicen acabamos de tomar el Palacio de Invierno, se jodió, fuera, ya está. A Duma ya pode discutir lo que quiera, que se acabou, tomamos o Palacio de Invierno e acabou, por lo tanto a revolución tal. Así que é impropio de unha mente de esquerdas decir determinadas cousas, pero eu son eu. Non son máis ninguén. E quero recordar que no 15M, nas manifestacións nas que participábamos, concretamente a min chamaba a atención, e escribino, está nun dos textos que escribí daquela, que me chamou a atención unha cousa moi curiosa, moi significativa. Nas manifestacións que se facían aquí, normalmente había aquela cousa moi simpática, non? Con este goberno imos de cu, e que nos dábamos todos a volta, imos de cu, non só aquí, en Cataluña se facía tamén, etc. Pero sempre se decía, con este goberno imos de cu. En esas manifestacións por primeira vez decíase, con este sistema imos de cu. Eso cambio, hostia, é dicir, non depende de quen este no goberno, depende en este caso, o réxime político. Esa cultura está aí. Bueno, segunda cuestión de David. David Carballal, porque hai varios David aquí. Non é David Rodríguez. A posible un engarce tal entre a Europa do Sul e a CELAC, o que significa, eu remítome ao que por a mañá incluso, pois creo que foi Franquesa que non mencionou, non? Os BRICS, o instrumento financiero que crearon, o que está pasando con non Mercosur, nin siquiera só Unasur, sino que está pasando efectivamente con Proxecto Alba, coa CELAC, etcétera, etcétera. Evidentemente que cabe perfectamente, pero nas condicións tamén que decía Tafalla, non? É dicir, o que non se pode pensar é que os movementos de esquerda fagan algo arriscado e que vayan disfrutar de la filantropía de outros poderes. Non existe a filantropía, porque sería absurdo. O que existe é solidariedade. Pero a solidariedade ou é recíproca ou non é solidariedade. Isto é moi importante.
Entón, realmente, se hai unha actitude solidaria de povos que están artellados de alguna maneira, por exemplo, por os países da Latinoamérica agora, os que están respecto do Consello de houve ofertas específicas ao goberno grego de facelo, non? Pero se significa que isto, entón, o goberno grego ten primeiro tiña que dar o paso, decir, rompo con eso e, ademais, entón, entablo relacións con estas condicións. Isto levame a outra cuestión que se dixo. Bueno, posible posición ou presión das nacións sin Estado despois do 20D. Xa falaremos despois do 20D a ver que pasa. Porque non sei o que vai pasar. Se dependese de nós, e outra vez non é un nós maior estático, sino un nós colectivo de nós, os partidos, forzas políticas declaradamente rupturistas, se dependese de nós, despois do 20D, nin hai ruptura democrática, nin hai finiquito do réxime borbónico, nin nada disso. Pero as cidadáns dan moitas sorpresas. E a mellor resulta que, a pesar disso, os cidadáns sobardan, sobrepasan, pasan por riba dos partidos e fan algo que os partidos dicen, carallo, mira ti, onde estaban estes e agora temos que ter moi en conta. Ou non pasa nada, pero reventa. Unha das cousas que a mí me están nestes últimos tempos facendo repensar bastantes cousas é o seguinte. Levamos meses escoitando decir, en primeiro lugar, que hubo unha desmovilización de todos os movimentos cívicos de rebeldía e de protesta que había. Que iso das preferentes, que iso das hipotecas, non sei que, que todo eso, e a nivel laboral, etc. Desmovilización, etc. E, por lo tanto, que en primeiro lugar, claro, hai unha situación expectante creada polos medios de comunicación. A emerxencia de Podemos convertiuse nun instrumento moi ben utilizado en contra polos poderes mediáticos. Descifrar as esperanzas que Podemos iba a arrasar, Podemos non sei que tal, a xente de Podemos, a máis lúcida, a dirixente, a min decíanme, eso non é así. Estamos moi lonxe deso. Bueno, entonces, por exemplo, ese fenómeno. E logo, pois, esa sección expectante. Bueno, entonces resulta que nas eleccións ás Cortes nos xogamos e pode tal. Entón, eso dá lugar a unha situación expectante. Bueno, si defraudamos as alternativas candidaturas rupturistas, si defraudamos, si non somos capaces de arrastrar, de crear un efecto de bola de neve, como, por exemplo, sí que se creou aquí no outono 2012 o pase de fronteiras e a proposta que se cristalizou na alternativa agraria de esquerda, verdad? Que en 15 días chegou aos 200.000 votos, 9 diputados aos 75, se non se dá ese efecto de bola de neve, e simplemente é un cambio, ou máis que se logra un cambio de inquilinos, cambio de correlación de forzas nas Cortes e cambio de inquilinos, un poquito máis para a izquierda, bueno, a miña sospeita é a seguinte: vai pasar o que pasou na post-transición, pero agora na situación de crise social brutal, a agresión á cidadanía común que está a padecer, todos eses movimentos, as loitas que parece que agora quedan paradas por aí, reventan e saltan e xa nos defraudan outra vez, pero entonces botas no monte. E iso pode perfectamente pasar. Bueno, non quero estenderme nese. Finalmente, só un par de respostas posibles breves a José Manuel, que decía, si saímos do euro e saímos da Unión Europea non serán posibles políticas anticíclicas, entón, senón que será que dan que ser políticas anticapitalistas. En primeiro lugar, o que as políticas anticíclicas non teñen nada que ver con estarmos dentro ou fora do euro, máis ben ao contrario, se estamos dentro do euro é cando non as podemos facer, mentras que fora do euro, os problemas son distintos, pero non que non se poda. Se recuperas soberanía, podes decidir o que faz. Se tes un banco central, se tes unha fiscalidade que podes facer como ti queres, se ti podes facer unha política orzamentaria, elaborar uns orzamentos, un presuposto que non estean coartados pola reforma do artículo 135 da Constitución, claro, bueno, quero decir, se non estás coartado polo réxime euro, evidentemente, cando recuperas a soberanía, podes facer políticas anticiclas. Outra cosa que as políticas anticiclas son unha cataplasma. Hai moito tempo que sectores lúcidos da esquerda saben que
o modelo de welfare state da Europa dos anos 48 a 70 e algo, do keynesianismo e tal, que non sei que, non é reproducible agora. Entre outras cosas, porque Europa non pode chuchar o excedente do terceiro mundo que estaba chuchando durante eses anos, que se estaban beneficiando as clases obreiras e, por lo tanto, os welfare states a base deso. Non é. O que pasa é que sí que é necesario facelas frente a esta barbarie, de acordo? Pero facelas sobre todo polo que ten de componente de redistribución, pero dentro de niveis moito máis moderados de benestar material. E entón o fundamental é o benestar non material. Por exemplo, a recuperación dos bens e servicios sociais gratuitos. Por lo tanto, a desmercantilización dos bens que non deben ser mercantilizados nunca, que é a barbaridade. Eu levo moitos anos insistindo na facultad, para empezar, e logo estar na facultad, en as miñas relacións políticas, en as miñas maneiras de falar. Xa está ben de falar de privatización. O grave non é o cambio de titularidade xurídica, o grave é a mercantilización dos bens que non poden ser mercancías. Bueno, pois eso podese facer. Bueno, e finalmente, que van facer os diputados da Marea de Pontevedra que saian elexidos por os programas? Eso tamén quixeron saberlo, pero xa me enterarei.